O sea, que sufrir polas vacas. Eso é porque te sentías responsable delas, claro. Home, claro. Se le pasaba algo... Un día estábamos aí no Prado da Valle, unha moscou, pasoume para aquel lado do Boso, non viña nin aparecía, despois pasou ali o Toñito da Arenal e dime, por que te pasa, Flora? Me pasa, non te preocupes, estás aquí que se non ven a vaca vamos a buscarnos. E ao fin alá apareceu. Pero xa, porque tamén en casa decían que había que ter moito cuidado Non, delas. dicíame que as deixese, que elas que xa volvían, pero eu como marchaban a longe pensaba que xa non volvía. O sea, que eras tú demasiado preocupada. Claro, que sí. Por elas, non? O sea, que por eso non querías ir de As vaqueiro. tormentas pasei un mal. Outra vez mandaron-nos para as lamas, era un domingo, e eu fui o papá con nos hasta o Prado da Valle. Íbamos os dous, sempre íbamos de dous en dous. O Leopoldo e eu, aquela era co Teófilo, co Pico. Chegamos ali, veu unha tormenta tan grande que non se vía. Escureceu todo. Sentémonos debaixo dun treixal que había, caía agua a churro polo treixal abaixo como se fora un río. Levábamos a merenda nunha cesta, desfésonos o pan. Madre mía. Parece que chovía máis antes que agora. Sí, despois apareceu o papá ali e dice, non pensei de chegar aquí, non pensei de encontrar os vivos. Porque era unha tormenta horrible. E el que dera no Prado da Valle xa non veu a casa, eso xa se foi para andarnos para ali. Xa nos mandou para casa e xa el quedou ali. Pero sí, eu pasei mal sobre eso coas vacas, sí. Sí.